Imos comezar, grazas aos que viñechedes, porque hai moitos actos, xa sabemos, hoxe tres aquí, negrán outro, e, bueno, para os homes que guste que sean centristas, pois está ese gran partido. Vamos a ver dous veces perder o Real Madrid como Celta en o mesmo ano. Claro, Celta Madrid. Ben, pero aquí temos a María José Porteiro, que é a segunda persoa que ven a esta xornada sobre xornalismo que organizou o IEN, en especial Bruno, que tiña moito interese en facelas, e ademais con igualdade de xéneros, hai dous homens e dúas mulleres. María Xosé é a primeira, despois virá Teresa Navaza. Bueno, pedironle se podía presentar a unha delas, e claro, pois presento a María Xosé, que a coñezo dende hai moitos anos, non sei exactamente si dende que chegou a Vigo, foi por los anos 70, na década dos 70, non? Chegaches daquela? Sí, cheguei nos 66, pero empecé a facer vida pública nos 70. Ben, pois neses anos atopei con ela, mirade que maiores somos, na asociación de Ourensá en Vigo, que, bueno, o Círculo Ourensá era. Sí, que era unha sociedade para xogar as cartas, así de maiores, pero bien Toledo colleron a dirección e tratou de que se culturizara, de facer actividades culturais, e ali pois recadamos unha serie de xente, entre elas a María Xosé Porteiro. Traballaba, non sei se exactamente daquela ou despois, na radio, bueno, de xornalista, realmente, ten todos os méritos de ser unha xornalista incipiente desde hai moitos anos, porque xa daquela traballaba en Radio Vigo, Radio Popular de Vigo, sí. Había outra xente tamén que traballaba ali, Víctor Freixanes, creo que daquela, bueno, había un grupo de xente interesante que o levaba aos parladoiros, e dos parladoiros iba a radio, creouse así un grupo moi interesante. Daquela tamén empezaba Xerais, o director de Xerais de entón dixo, pois por que non facedes un libriño para coñecer os membros do Parlamento, quen é quen no Parlamento galego. A la María Xosé, e máis o seu compañeiro daquela, pois fixeron... O teu compañeiro daquela. Estou falando a terceira persona. O seu compañeiro daquela fixeron un libro en moi pouco tempo, pero buscaron información de uns e de outros para que a xente, por primeira vez, teñamos un parlamento en Galicia, pois soubese quen eran os parlamentarios. Teño que dicirvos que tuvo pouco éxito. A xente non lle interesaba saber nada dos parlamentarios. E os propios parlamentarios querían que yo regalase. Non querían nin compralo, non quixeron nin compralo. Non se fixo unha segunda edición, como saiba, non? Bueno, ahora está esgotado, claro, pero é un libro do ano 81, como trouxe no 81. Ben, aí xa coñecimos e xa nos relacionamos moito máis con María Xosé Porteiro, e desde entonces non deixamos de ter relación, porque as dúas somos feministas e as dúas somos culturalistas, como se queira chamar, e da que non militamos nos mesmos partidos, por chamar de alguna maneira, sí que temos as mesmas ideas ou ideas semellantes. Que dicir dela? Bueno, é unha muller que traballou a tope, sigue traballando, que está en todas partes onde se necesita estar, foi parlamentaria, cando xa se o Partido Socialista xa aumentou e xa tiña xente no Parlamento Galego, logo estuvo tamén no de Madrid,
E aparte de todas estas que podedes mirar o currículo, un currículo enorme, o dela, en política, escribe, prepara uns proxectos e cousas sin parar. Coñecedes, supoño que a maior parte dos que estades aquí, e se non convido vos a que coñezades as súas novelas. A primeira foi Cobardes, unha novela moi valente, porque aí sabían a reducir os centros de prostitución de Vigo, as proxenetas, algúns deles, e ela atreveuse, tiña coñecimentos como xornalista do que estaba pasando, e atreveuse a denuncialo nun libro que logo últimamente se publicou en castelán, en edición en galego e edición en castelán. Creo que foi porque, aínda que son feitos reais e que están basados na realidade, ela tratou de facer ficción, de facer unha narrativa que onde aparecen estes feitos. Logo publicou unha novela preciosa, Sándalo, no ano 2019, que fala tamén moi autobiográfica e fala da súa vida na Habana. Ela estivo na Habana varios anos, desde pequena hasta a adolescencia, e fala de como era a vida dos galegos ali, a relación coas institucións galegas, pero sempre co fondo galego. Ela é filla de un galego do norte de Galicia e de unha asturiana, do territorio galego-asturiano, non? Vaqueira. Vaqueira, ela é vaqueira. De Vaqueira. Ascendente, como vaqueira. Pois, bueno, entonces ese mundo, chamado dos antepasados e tal, está metido nesta preciosa novela que se chama Sándalo, que tamén ten edición en castelán e que tuvo moito éxito en Cuba. Pero penses que sí? Foi a presentar alá, bueno, había xente que falaba deles que, pobres, están un pouco illados e ancorados alá. Bueno, que máis cousas pode decirvos? Outra novela que eu, esta non a coñezo, terei que buscala, Buscando a Clara. É un relato, é un pequeno. Da colección esta que ten a editorial Elvira, que sí. Pero non debe ter moita difusión, porque eu non a vin así. É o típico libro de encarga que se lle vende a un concello, falando así con naturalidade, non? Que digamos que a edición está cuberta e siguen tendo libros, pero en realidad é un libro como para ter toda a colección. O meu é a zona toda de Cabral e esta zona do bello Concello de Lavadores, que dá ao monte, e como, bueno, do Calvario, pois... Estupendo, pois teño que facerme con ela, sí. Logo tengo un ensayo en castelán, Vine, vi y hablé, las mujeres frente al discurso público. Cando a coñecimos, estaba traballando sobre Celso Emilio Ferreiro, tengo un libro, e logo, bueno, varios artigos que eu recorde no Faro de Vigo tamén sobre este poeta, dicir que é un especialista en Celso Emilio Ferreiro. Onde estivo, que máis me admira de toda a súa trayectoria política foi a dirección do Museo do Ferrocarril de Madrid. Porque, bueno, pues supoño que a todo mundo nos gustaría estar ali. Eu estive no museo e digo, mira que ben, aquí a María Xosé Porqueiro, se despois non quere falar algo deso, pois chegou hasta dirixir este museo que creo que lle deu un cambio grande na estrutura e na actividade. Estivo tamén de delegada na Argentina durante a legislatura de Emilio Pérez Touriño, ou parte dela, non sei se toda, pero dos anos, sí. É dicir, que teño un coñecimento grande de varios países de Hispanoamérica,
en xeral, de institucións españolas e galegas. E hoxe, vennos falar das literatas no xornalismo e de escritoras, xornalistas, é dicir, de como neste mundo nos movemos as mulleres, posiblemente porque o mellor outro terreo directo de xornalismo non é tan fácil para nós, e así, a través dos escritos máis literarios, accedemos a escritos xornalísticos desde o século XIX, mulleres que empezaron escribindo crónicas e logo pasaron a escribir novelas ou a inversa, é dicir, que sempre se alternou a literatura de mulleres nos xornais, que eran moi demandados no século XIX e a comezos do XX, ata que xa despois as editoriais empezaron a publicar xa cousas de mulleres e xa estas novelas por entregas no xornalismo viñeron a menos. Xa me enrollei bastante, ela quere que vai falar, ten un discurso ben preparado, pero de todas formas podemos dicir que a interrumpamos e que preguntemos cousas, prefire facer unha charla interactiva. Así que deixo-vos coa súa palabra. Non falei deste libro que curiosamente tiña que presentarlo en Libraida cando saiu, pero foi un día terrible de vento, como un ciclón. Un ciclón, sí, unha cosa tremenda, e claro, non se atreveu a vir, porque quedou así adiado, va a ser outro día, non? E aquí, deste hai un capítulo tamén dedicado ás xornalistas. E aquí interese de que houbera unha asociación, que eu non sabía, en Vigo, que chamábase Murgacón. Galicia, entón, Murgacón. Un nome horroroso. Pero Murgacón é horroroso. Bueno, ela perteneceu a Murgacón. É moi agradable para mí estar a teu carón, querida Camila. Non é a primeira vez que estou aquí, pero si é a primeira vez que estou aquí. Teño estado aí, non? Agradezo muitísimo o convite e a idea deste ciclo. Pareceme moi oportuno. Non sei se tiñades reparado que a persoa que se dedica este ano o Día das Letras Galegas é unha muller xornalista que tamén escribiu dúas novelas, é dicir, xornalista e literata, e se queredes, a mellor, no que podamos falar, non traio unha conferencia estructurada de unha maneira moi docta, me gustaría máis ben contarvos algunhas cousas, lervos algunhas cousas, e se queredes intervir tamén, porque penso que é un asunto que prácticamente todos temos algunha idea, todos vemos os xornais, escuchamos a radio, tenemos as nosas e os nosos preferidos, e logo está o caso de Goña, que casi seremos os primeiros e as primeiras en entrar por aí, porque vai estar moi demandada este ano. Bueno, xornalismo e literatura teñen en común que as persoas que exercen estas actividades escriben. E punto. Non teñen nada máis en común. De feito, son actividades antagónicas. A priori. Por qué? Porque o xornalismo fala da realidade. Relata as cousas que acontecen. Non inventa, non recrea, non ficciona. E a literata ou o literato pode falar da realidade, pero se supón que de unha maneira pode facer a creativa. Logo vos podo contar, por exemplo, como se fixo Cobardes, que está baseado en feitos reais, pero como se convirte nunha novela. Bueno, entón, esa
son posicións nas que o único que teñen en común é, probablemente, a persoa física que pode facer ambas as cousas, pero non son confundibles. Logo hai outra cousa que diferencia moito o xornalismo da literatura. Non somente es que o xornalismo fala da realidade, debería falar da realidade, sino o tempo. O xornalismo é traballar a lomos dun cabalo que vai gallompando continuamente, está pasando hoxe, que estás contando 10 minutos despois, hoxe cos medios digitais xa é así, 10 minutos despois, ou cando era a época en que eu traballaba en medios, pois de agora para imprimir, para meter no prelo de madrugada e que saia a mañá seguinte, e esa concepción do tempo a hora de construir un relato que ademais ten que estar contrastado e ten que ser real, xera unha actitude ante o feito de contar algo absolutamente distinta a que pode ter alguén que previamente pensou de que quería falar, se documentou, supónse, non? Meteuse na época na que quixera desenvolver a súa novela, etc. Entón, eu son das que di que confundir aos escritores cos literatos pois é unha cuestión fácil porque utilizamos as mesmas ferramentas, se cadra, non? Pero do resto pouco máis. No caso concreto de Galicia, somos unha terra que produciu, na que naceron grandes nomes, que tiveron prestixio en ambos os campos. Hai algún caso moi espectacular, como o de Álvaro Cunqueiro, que se saltou todas estas reglas e ele era xornalista de ficción. Pero el caso moi peculiar. Era un xornalista de ficción. E era un xornalista que dirixindo un xornal como Faro de Vigo era quen de predecir o resultado dun encontro do Celta botando as cartas do tarot, que lógicamente nunca acertaba. Pero despois, cando tiña que dar a información que a daban, pois, a ver, calquera se equivoca, non? Esta feble fronteira entre o real e a ficción é moi importante, porque o público ás veces non detecta. Cando te afas a ler a opinión e a analizas e tamén ves os trucos que pode estar facendo ese opinante, en que medida se lle está indo un pouco a pinza ou non, ou en que medida é riguroso e te está dando unha información a caída e buscada, eso tamén é importante para quen lee, porque nos dá información e nos permite amueblar mellor, non? a nosa cabeza. Pero insisto, se tedes algún fillo, neto, sobrinho, neta, prima, amiga, que queira ser xornalista como camiño para ser literata, bueno, pues como si é mestra ou como si é médica, como si é médica. Porque ademais, ser literato dá moi poucos cartos. Para vivir da literatura, canta xente pode vivir da literatura? Moi pouca xente. Do xornalismo vive moita. Entón, claro, hai que ter unha actividade que te permita comer, manter unha familia. É moito máis romántico pensar, non? Que ademais ti podes escribir e publicar un libro, etc. Pero eso, excepto un número moi irrelevante das persoas que se dedican ao que publican, ben o sabe o noso editor maior que está aquí, pois é case un milagre. É case un milagre. De todos xeitos, eu creo que a opinión, o xornalismo de opinión, que no xornalismo de opinión aí hai un aspecto un pouco máis laxo, porque ti falas non só sobre algo que pasa, sino que opinas sobre como ti crees que deberá pasar, o que é o que estivo mal, non estás relatando, non? Que aquí pasou tal cousa e un señor que disparou e que matou a un grupo de persoas, que ti, foi en tal sitio, a tal hora, pasaba tal cousa, nese momento a situación era esta, Pero nun artigo de opinión, ti o mellor que estás facendo é relatando como ti ves que actuou a policía ou como eran as circunstancias da vida desa persoa, e aí xa entras un pouco máis en outro tipo de relato. Sempre sabendo que traballas contra reloj. E contra reloj é moi difícil facer filigranas. Eu admiro moito os xornalistas que publican case a diario, porque supoño que repetirán artigos. Estou segura de que teñen un fondo de armario e teñen, digamos, planillas ou teñen modelos, porque é imposible, non?
para tal, para que xente moi estupenda. Eu, por exemplo, podemos contar, vou falar un pouco da miña experiencia, porque é o que mellor coñezo, e logo metémonos con outras. Sendo xornalista en Radio Popular, a radio ten a grande ventaxa de que, como que o que prima é a inmediatez, está pasando algo e, a ser posible, se está contando nese momento, non? Pois non importa se te equivocas un pouco, non importa se non te estou informando. O que importa é que te escoitas e sinta que está vivindo o mesmo que te está relatando. E eu lembro que cando eu empecé a facer ese tipo de información era raro que nos mandaran a mulleres a facelas cando había un suceso, que se chamaba así, un suceso, que hai mortos ou que vai haber, non? Na emisora na que eu estaba, que era a Radio Popular de Vigo, falo de mediados dos anos 80, pois eu era a única redactora. Todos os demais eran homes. Todos tiñan coche e todos eran xente que imponía un pouco, eu non imponía nada. Eu a donde quera que fose, me deixaban pasar, me deixaban sentar, era como si iran a unha nena, non? Pero iba coa mesma mala intención que iban os meus compañeros. Era conseguir unhas declaracións, ou era pillar ao policía corrupto, ou era enganchar ao concelleiro que estaba facendo mal o seu traballo, pero había ese trato sempre un pouco diferente. Eu decateime o difícil que era ser xornalista nunha ocasión na que, non me acordo exacta, creo que en Valladares, un home se pechou na súa casa co seu fillo e cun rifle. Tiña unha típica circunstancia amorosa na que ele amenazaba con matar ese neno se a muller facía non sei que. E o certo é que eu lembro que tive que ir ali con meu fillo pequeno que acababa de recoller do colexio. Bueno, vale. E entón, creo que a xente, cando escoitamos a radio ou leemos un xornal, non somos capaces de imaginar a complexidade ou as dificultades. Agora, claro, os medios digitais é moi diferente, pero realmente era un traballo de moito risco, de alto risco, por así dicilo, facer sucesos ou facer traballos que tivesen que ver con movilizacións ou con temas de orde pública. Contovos iso, porque ali había un neno metido nunha casa, non sei, unha pistola, e eu con un neno aquí ao lado con a miña pistola que era magnetofón. Pero bueno, era así a vida. Contan de Begoña Camaño unha anécdota que a mí me encanta. Begoña sabedes todas quen é, non? Quen foi? Sonado, supoño. En todo caso, ela empezou na radio en Vigo a mediados dos anos 80 tamén, en Radio Noroeste, logo estuvo na Radio Popular, logo na Radio Galega. E na súa xeración había moitas mulleres novas, máis novas que a mí, non? Pois 10, 15 anos máis novas que a mí, xa había un ambiente mellor que cando empezaba. Contaba estes días, contábame unha grande amiga das dúas, de Begoña Viña, que se chama Sefi García, e que é directora de informativos da cadena COPE España. Ela é a líder sindical do Partido Comunista na COPE, pero ao mesmo tempo a directora de informativos. Ten a cabeza un pouco liada. E contábame de Begoña, me ensinou unha fotografía espectacular, que nunha folga dos bombeiros de Vigo, pois que pasades por Chaperas, o mellor tedes visto que teñen ali unha nave na que teñen camións, eses camións que teñen esas escaleiras, non? Que se usan para subir os pisos altos. Bueno, pois un grupo de bombeiros subirase a unha torreta e estaban atados para chamar a atención sobre unha situación laboral que querían que lles atendese, non? E ali estaban. Elas foron, ela iba por radio, naquel momento se estaba na COPE e Begoña en Radio Noroeste, iban en busca dunha grabación para poder levar a radio, non é como agora que por teléfono aquí entras en directo sin ningún problema, non, había que gravar e logo achegarte á radio e contar. E entón, ali estaban os bombeiros atados, a xente abaixo toda, elas con magnetofón baleiro, e nun momento dado de Begoña, eu subo. Empezaron a subir pola escaleira, claro, e se fila detrás dela, non sei por se cae Begoña, se cae Begoña caían as dúas. E empezan a subir, de noite, e en iso miran para baixo e lles dá un ataque de vértixe.
Quedaron aí as dúas agarradas. Imaginade o duro que é ser sacanista. Quedaron agarradas, paralizadas completamente, e entón os bombeiros que estaban atados arriba tiveron que desatarse para salvarlas. Vai ser os bombeiros, sálvanas, e todo. Vai de Goña, saca o micrófono, e en ese momento, claro, consigue as declaracións. E se tocou de Goña, todos suben, logo os homes, os compañeros que estaban a iso, que non subiran, suben tamén, ali graban, se quedan a súa grabación, e marchan para casa. E non me digades que non é unha historia bonita de como se traballa daquela, non? Entón, bueno, Vigo era un lugar no que Vigo e toda a súa bisbarra, no que pasaban moitísimas cousas naqueles anos 80-90 e hai información por todas partes. É unha actividade profesional, a de xornalista, na que o cambio tecnolóxico non é única, pero unha, na que foi absolutamente brutal, absolutamente diferente, é dicir, daqueles magnetofóns que levabas na man aos medios que hai agora para retransmitir desde fora, pois é un cambio de século realmente, non? Pero, aparte disso, da tecnoloxía, eu creo que tamén hai unha diferencia importante con aqueles anos que é a liberdade. Había máis liberdade entón que agora. Penso eu. Porque a sociedade estaba máis aberta, máis expectante, quería saber máis, non había digamos, unha acomodación. Un estar esperando que te digan, bueno, algo, se hai un conflicto, resolveuse, si, non, está previsto que chova, si non, vai a inundación, se non ti estabas modificando tamén a realidade co feito de contar. As folgas do metal de Vigo, a famosa folga da reconversión naval que foi no ano 84, todas aquelas cousas da movida, que se crea os premios de edición xerais, as fotobienais, todo iso era información habitual e era unha información importante para a cidade, que estaba contando como medraba a cidade día a día. Aí empezou a haber moitas mulleres xornalistas. Aí quería chegar agora, non? É dicir, nesa etapa, en Vigo xa hai en todos os medios mulleres xornalistas, que muller eran o 10% da plantilla, pero era moi frecuente ver as roldas de prensa con mulleres xornalistas. Ninguna delas era xefa de nada, ninguna delas probablemente tiña contrato, ou case ninguna. No Faro de Vigo, sí, Mari Carmen Parada, por exemplo, que foi unha histórica que non sabe do xornalismo, estivo moito tempo tamén na Voz de Galicia, pois Mari Carmen Parada, Magis Iglesias, xa son un pouco, unha por antes e outra por despois, pero esa xeración de mulleres novas que entraron en Vigo nos anos 80 e que despois tiveron carreiras profesionais interesantes, traballaban nunha precariedade absoluta. Eu mesma non tiña contrato. Traballei durante moitos anos sin contrato, a mí me pagaban un talón a fin de mes. Por lo tanto, non coticei e tiña unha pensión baixa a día de hoxe. Que me diría, non? Pois iso era así. Iso era así. Mulleres xornalistas, digo porque vamos a falar de mulleres xornalistas. Vigo foi en grande sementeira de boas mulleres xornalistas. Aquí se crea a segunda, cando o momento político é de grande cambio coa autonomía, non? Por suposto, cando a democracia e todo iso, pero me refiro do punto de vista da profesión xornalística. É moi importante cando se crean os medios autonómicos, porque é radio pública. E porque a radio pública contrata mediante un sistema aberto e onde se pode presentar calquera, se xa homo, se xa muller. De repente cambia moito o panorama das redaccións porque a contratación supónse, e de feito era, non tiña prexuizos. Ti cando ibas a pedir traballo en unha emisora de radio, se estabas en idade de ter fillas ou fillos, me pasaba a mí, que os nos viñen a merendar cando viñen ao colexio ou no despacho, podía ser unha carga para a emisora. E se tiñan que elixir entre un chico e unha chica, probablemente elixían un chico. Pero se ti te presentas a unha oposición, iso non conta. Ninguén te vai preguntar cales son as túas condicións familiares. E iso supuxo tamén que as emisoras privadas en alguna medida espabilasen un pouco, porque estaban moi cómodas. As emisoras e os periódicos estaban cómodas, as mulleres traballábamos con fose. O tema de ter dereitos sindicais era unha cousa increíble. E a Radio Galega
e a televisión galega comeza unha nova etapa. E de feito hai unha plantilla na que empeza a haber moitas mulleres e de feito en non moito tempo pois houve unha muller dirixindo a Radio Galega, que era unha viguesa, Rosa Martínez Rivada, e unha muller tamén dirixindo a Televisión de Galicia, e iso só foi posible precisamente por ser emprego público con certas garantías e con a legislación detrás. É dicir, que o cambio social lógicamente influi en todas estas cousas das que estamos a falar hoxe. Por máis romántico que parece isto do xornalismo, en realidad é unha actividade bastante... Era unha actividade moi interesante, pero moi complicada. Ficción. Bueno, volvendo a un caso particular, porque como decía Camiño, a mí pasoume, estando eu de redactor en Radio Popular, tamén era correspondente del País para a provincia de Pontevedra. Era unha época na que estaba de correspondente da Coruña Manolo Rivas, e a provincia de Pontevedra e eu, e tiñamos unhas broncas tremendas, Manolo máis eu, porque ele quería falar de Pontevedra, que pasaban máis cousas, e me metía noticias en el País. Puñetero, que íbamos para a bronca. Metía noticias feitas por él, e eu tiña que rebatilas ou facelas mellor. Había moita competición. Pero porque había tamén en Galicia, en Vigo, había moita efervescencia, non? Acabo de perderme. Non era a relación coa ficción. A ficción, vas a falar de cobardes. Sí, que me acordé de Manolo Rivas, sí, claro. Acordéme de cosas bonitas tamén. Bueno, nos anos 80, a mediados dos 80, sendo, como digo, a correspondente del País en Vigo, chamoume un día o director de... Era verano. No verano non había información. O verano era praias, no verano non pasaban cousas, as folgas eran menos, non sei, era distinto, non? E entón había que facer cousas de recheo. E entón chamoume un día o director del País, unha tarde, e me dixo, a ver, Portelino, non me estás mandando nada. Non pasa nada. Bueno, pois, a ver, fai unha reportaxe sobre a noite viguesa. Sobre a noite viguesa? Se eu non saio de noite, teño fillos pequenos, eu non. Bueno, non me digas que non vas ter nada que contar da noite viguesa, que é famosa, que é movida, que isto, que outro, non? E me dixo que ademais é unha cidade moi marsellesa, unha cidade portuaria, seguro que teñen que pasar cousas, ten que haber un Vigo negro, e todo iso eu, o único que me preocupaba era chegar a casa cedo para alimentar aos meus fillos, evidentemente. Dixen, bueno, pois nada, voume poñer, era Juan Luis Tuquián, voume poñer. E entón, non hai moito máis que facer, me poño a preguntar que os meus compañeros, que eran todos homes, como era a noite viguesa. Ninguén sabía nada. Non, non sei, pero que queres saber? Bueno, a ver esa parte marsellesa, eso dos mariños, eso da vida portuaria, eso, algo pasará. Non, eran todos amigos chicos, por certo, un deles era palmeiro, que de verdad que non sabía nada. Porque non hai que generalizar. Pero eu lle preguntaba aos meus colegas, oye, ninguén sabía nada. En estas, coméntame que había moitas mulleres ali. Radio Popular está na Rúa do Príncipe, xusto enfrente de onde estaba o cárcere, e detrás estaba o casco vello e estaba todo o que todo o mundo sabía que había, menos eu. É dicir, eu non reparara niso, era moi nova. E me di un compañeiro, bueno, pero ti non preguntes aquí, pregunta a mí. Si queres saber o que é que diga, e que pasa ali? Bueno, achégate. Entón, sí que me dixeron que había moita xente portuguesa. Vai preparada, e falarles en galego, porque sobre todo se vai conseguir dicir portugueses, por que teñen que ser portugueses? Entón, empecé a preguntar así, e me chega un día o presidente do Centro Portugués de Vigo, que se chamaba casualmente Mario Soares, como presidente da República. E era un tipo moi encantador, que lle facíamos entrevistas e tal, e me dixo, que queres saber dos portugueses e das portuguesas na noite de viguesa? Digo, non sei, pero teñen algo que ver, porque todo o mundo me di que fale con eles. E entón me mirou así como un pouco asombrado, e dixo, pero ti non sabes? E contoume o tema da noite cutre, porque logo estaba a noite elegante da movida na que pasaba de todo tamén, pero digamos que ele me falaba da máis cutre, da zona da Casa da Collona, da zona do Vigo Vello, non?
E entón me dixo, non se te ocurra meterte nese tema porque aí hai moitos problemas de seguridade. Digo, pero teño que facer unha reportaxe. Teño que falar con alguén. Quero falar cunha rapaza que traballa ali. Dixo, nin se te ocurra. Marchou. E eu seguía preguntando, pero claro, ninguén me decía nada. Entón un día apareceu un tipo na emisora, moi flaco, algo suxo, a verdade, cun pitillo destes que se poñan de color así deste, de tanto chupalo, sabes? Amarillo. Que coñecera das radios populares, había ali como un pequeño no hall de entrada, e entón chegou preguntando por min. E tiña un aspecto raro, era un tipo que chamaba a atención. E entón, rapidamente viñeron buscarme, e este señor que pregunta por ti. Bueno, que pase no despacho. Os despachos tiñan mamparas de cristal. Tiña un despachito pequeno, aquí estaba o de Palmera, aquí estaba o de Manuel Prado, e outro, víamos. Entón non tiña medo a meterme sola, porque o señor tiña un aspecto un pouco raro. Sentouse aí e me dixo, que é o que vostede quere saber? E que é o que vostede me pode contar? Eu chamo Joao, traballo en tal sitio e atendo as mulleres. Entón empezaba a contarme como as captaban en Portugal, como cruzaban o Río de Norte, como as enganaban a elas as familias, como as introducían no mundo da droga, como as convertían en marionetas. Naquela aínda non estaba o espacio Schengen, que Portugal era outro estado. E como era todo aquilo, eu tomando nota, 3 días, tive que pagarte. Cada día costoume X, me acordo tantas veces, pero X pesetas. Sí. E estaba tranquila porque sabía que me estaban vendo todos, pero collín tanta información de algo que para min era como un universo novo, que dixen, con el país ou sin el país, aquí hai que facer unha reportaxe. Porque isto era imposible, todo o que te contaba, do tráfico de persoas, de como as retiñan, de como as introducían na droga para que non pudiesen escapar, de como Telmo era Branxer, o capo de mafia daquela, un famoso empresario da noite, tamén político, e ele me deu todos os nomes, todos os datos, todos. E entón, me chama Cebrián, eu si teño toda a información, creo que te vou facer unha reportaxe estupenda, pero dame tempo, porque teño que dar unha historia, un fío para contar isto. E claro, non atopaba o fío, porque non era un fío, e porque non podía falar con ninguna muller. Era imposible falar con as mulleres, non? Entón, nun momento dado, consigo ir falando, xa, cando os meus compañeros viron que eu estaba en plan cabezota e que iba a facer algo, pois algúns me contaban, non? Bueno, mira, non é tan grave como te contaron. Hai un sitio aí na rúa na que dá a biblioteca, como se chama, non me acordo. Donde estaba o Telmos. E ali, pois, se reúne a xente pola noite, pero a xente que traballa de noite, no mundo da medicina, ou do periodismo, que rematan, que tomamos ali unha copa, non pasa nada, tampouco. Ali se pechan moitas transaccións, se fan moitos negocios, un sitio, pois, era unha bar americana, pero era un club. Pero ali non íbamos as mulleres solas. Entón, bueno, fun falando, e cando tuve claro entre o que me contara Joao e o que por fin me foron contando amigos e amigas, entendí que hai aí unha historia na que está involucrado o comisario de policía de Estranxería, o concelleiro de non sei que partido político, que para que vou dicir, non sei que, do sindicato de non sei que non vou dicir. É dicir, estaba xente de todos os días, xente boa, amigos, compañeros, pero que iban ali porque era onde realmente se cociñaban as cousas, donde pasaban as cousas, donde os homes entre sí amañaban as cousas tamén. E de paso, pois, tamén pasaban. Entón, cando teña a reportaxe feita, e chamei ao país, preguntoume, Cebrián, e ti tes iso telo contrastado? Digo, sí. Pero non, vas poñer nomes de persoas? Non, home, que interesante, saber, pois, que xema? Sí, claro, interesante. Eso non se pode facer, porque le poden demandar. E se nos demandan, pois vamos ter un problema. E entón, dixen, bueno, pois nada, pois non o publicamos. E alguén me dixo, me deu un bom consello, dixo, mira, ti non estás en plantilla.
Se hai unha demanda contra o periódico de facer así, e que vas caer vas ser ti. Entón ti verás se queres ser unha mártir do xornalismo, usamos o intento en vivo, o que queres ter o futuro. E dixen, bueno, pois sí, pois teño medo, efectivamente, non o vou facer. E guardei todos eses papéis nunha carpeta. E tardei en recuperalos case que 20 non 10 anos despois. No momento en que eu xa non tiña nada que ver con ese mundo da información diaria, empezaba a falarse moito, xa había o espacio Schengen, que cambiaran moitas cousas, e xa se empezaban tamén a falar das mafias, era normal falar das mafias, e un día nunha reportaxe na televisión que era exactamente o mesmo que eu recordaba que vivían. E entón o que fixen foi escribir unha novela, baseada en feitos reais. É dicir, unha novela que ten menos de literatura, é casi unha reportaxe. É verdade que ten partes de ficción absoluta, porque hai personaxes que son inventados. Bueno, son inventados todos, pero digamos que casi todos teñen unha inspiración en algo. Outros non, simplemente fan falta para poder facer o desenvolvemento. E a propia víctima é como un pouco o resumen de moitas víctimas das que me falaron e demais, é dicir, que ten moito de ficción, pero ten a vontade de ser realista. Un pouco, pois, perdón pola comparación, pero como outro mangapote. É dicir, de un feito real, faz unha novela de ficción, pero que está baseada en feitos reais, e ten que ter, a mí me parece que ten que ter ese pulso, esa carne da realidade. Eso é xornalismo literario? Dimos, clásicos que sí. Eu non me sentía xornalista cando fixe. Claro, Unha crónica, sí. Claro, pero ten o sentido da crónica, ou como se fai a investigación, como efectivamente se fía o relato, como tens que contrastar, as consecuencias que pode ter. Entón, xa que me chamades para falar de xornalismo literario, os repito para contarvos un caso que nunca soube moi ben como clasificar. Na literatura contemporánea é moi frecuente. Nos Estados Unidos son os reis desta literatura baseada en feitos reais. E, bueno, logo están agora, por exemplo, que me gusta moito, profesionais como Lelia Guerriero, que é argentina, que ainda decía outro día na radio, que eu estou moi de acordo. Tamén unha gran diferencia entre o xornalismo a pé de rúa e o literario, aínda que ambos falen da realidade, é o cuidado no tratamento da linguaxe. O buscar en momentos dados unha comparanza, unha metáfora. É dicir, podes traballar, contar a realidade dunha maneira cuidada, fermosa, interesante, áxil, pero sin deixar claro que estás relatando algo que pasou. E logo non é igual, tampouco, facer unha reportaxe dun día para outro que escribir un libro no que te baseas en algo que foi real. Non sei se vos quedou claro o que eu creo que a diferencia entre xornalismo e literatura. Poderíamos dar moitos nomes, hai moitas mulleres neste momento en Galicia e as houbo sempre que estiveron nos dous planos de escribir literatura e de escribir en medios, pero creo que todas sabemos, non? Concepción Arenal, pois escribiu un moito tipo ensayo, que Pardo Bazán pois escribiu de todo e era realista, pero logo temos a Begoña Gamaño, que foi unha xornalista que como xornalista era só da Caballo Rei, ela era pla, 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 pla. Introducción do desenlace. Se é opinión, tamén coa súa estructura do que é un texto de opinión, pero sempre coa realidade en riba. E logo, cando fai literatura, pois se vai a un mundo que recrea, que inventa en base a ficción absolutamente, e é que de facelo como se non fose xornalista. É moito mérito iso, como se non fose xornalista. E se queredes, claro. No, pero se falar algo de... Bueno, descansa un pouco entre
Eu creo que debe falar algo de Begoña, xa que vai a ser a OE, xa a que lle dedican as letras galegas en unha xornalista. E hoxe, pois xa estamos empezando o Día da Muller, que vai a ser pasado mañá, entonces, pois, moito máis ainda falar dela. Falou de mulleres e falou da ficción realidade, que está ben. De todas formas, sempre estuveron moi unidas, porque a ficción e a realidade, desde o século XIX, por cosas que teño lido eu, a ficción era o que funcionaba na narrativa romántica e todo isto, pois a xente inventaba historias, aventuras e tal. Cando empezaron a sair os periódicos, os xornais, a mediados do século XIX, sobre todo en Inglaterra, pero despois en todos os países, a xente deixou de ler tanto como antes porque lle entusiasmaban os casos que aparecían, as mortes, as tragedias, e iso era o que atraía a os lectores que había, que non eran moitos tampouco, non? A xente, as mulleres que podían ler nese momento. E os editores deronse conta de que era unha fonte importante para a literatura. E foi cando os primeiros periódicos empezaron a facer novelas por entregas. É a época florida de xornalismo, de novelística por entregas. E logo, bueno, xa se foi ampliando o número de lectoras, que eran as que parece que máis demandaban ese tipo de literatura. Pero sempre houve unha relación grande. Hai os poetas como Cunqueiro, que son ficcionais absolutamente, que o seu cerebro funciona na ficción e que o pasan a xornalismo. El conta na súa biografía, como se chama, o que fixo a biografía de Cunqueiro, que estuvo ao seu lado traballando, Ernesto Faginas, que inventaba noticias. En Cangas, non sei que, tal, fixo mal. Era mentira, porque daquela tiñan que cadrar as noticias e faltaba un cachiño para encher, entonces ele inventaba unha noticia. E a conta tamén, que me fai moita gracia, que a veces viña, bueno, pues xa houve un caso, un ou dos, viña xente que se viña reflectido na noticia. Dixo, don Álvaro, usted dixo eso, pero non o completou ben, porque o que me pasou a mí foi isto e isto e isto. Ah, sí, bueno, pues está. É dicir, que ele inventaba, bueno, pues que colleran unhas sardiñas e que lle roubaran, ou que era un cesto e que foi a policía, non sei que, e alguén pues se vía implicado na ficción de don Álvaro. Pero bueno, o normal era ao revés, non? Que a través dos sucesos que había, pois a xente empezara a facer unha historia. É interesante o caso de Begoña, non sei se todos leíchedes algo dela, ela ten dúas novelas, que ela di que era, claro, ela era unha gran lectora desde nena e que lle entusiasmaba a literatura clásica, a literatura latina e grega. Entón, todos eses mitos de Grecia tiños moi asumidos. E un día, pois, atreveuse, ela moi feminista, a pensar que a pobre Penélope ali esperando polo Ulises e tal, pois, que a muller non era tanto, non era tan fiel e tan tal. E fixo, pois, Circe ou O placer do azul. Tuvo moito tempo guardado esa novela porque ela non se dedicaba a escribir, era xornalista e facía o seu traballo e tuvo guardado ata que nunha xuntanza con Marisol Queizán falou desa novela que a tiña guardado, se queredes lela, bueno, parece que a Queizán a leu e dixo, leva ya Galaxia xa, isto é unha maravilla, claro que sí. Así o contaré. Sí, escontela, pois así o vin eu tamén. E, bueno, claro, foi un éxito, encantou-nos a novela. A partir de aí, pois xa fixo a segunda, xa empezaba mal a pobre, o seu cancro, e cando a presentou, bueno, pois xa estaba moi tocada, ten un discurso precioso sobre
Na presentación en Vigo, na Feira do Libro, choramos ali os Sete Chorares cando a oímos, pero fantástica porque explica realmente a novela esta segunda que xa funde mitos do pasado coa novela de Cunqueiro, con unha afición máis, non? Coa afición de Berlín, que xa é maior e que está en Lugo, entonces vai a la Morgana a decirle que foi un traidor e que tal. E bueno, a pobre morreu aos 50 anos e foi unha pena grande porque tiña unha gran cabeza e era unha grandísima persoa, boísima. Ti conócela máis que a min, ti tamén. podes falar. Hai unha cousa que non dixen ao principio, pensaba decirla agora, cando pasamos, tamén eu quería falar un pouco de Begoña. Camiña Noia foi a primeira persoa que organizou unha homenaxe a Begoña Camaño pois antes do mes, de que pasara un mes do seu pasamento e o fixo na Universidade de Vigo. Un evento do que hai recollidas en vídeo e en grabación. Eu escribí todo, transcribí todo, porque me pareceron xoias. E aquí están neste libro que sairá as intervencións de todas e cada unha das persoas que interviñeches aí. E realmente pódese ver, buscades Universidade de Vigo, Begoña Camaño e nas datas e veredes ali pois a Xina Vega, a Amanda Álvarez, a María Xosé Queizán, Camiños conducindo todo o evento, a Maica Aguado, a Uxía Senlle, é dicir, amigas, pero amigas admiradoras e compañeiras de Begoña. En ese encontro pasou unha cousa que a mí non me podo esquecer e utilizo moito, e é que María Xosé Queizán di que o apelido Camaño, que en realidad Begoña era Begoña Caamaña, que Caamaña en latín é Quan Magna, Quan Magna, era Begoña Camaño. Non me digas que non é verdadeiramente un acerto absoluto, non? Do punto de vista, bueno, o que María Xosé Queizán ten un ollo como xornalista, que non é xornalista, pero sí, é unha muller que tamén é capaz de facer algo con esa tensión, non? Na súa literatura, e tamén traballa moito, aparte das cousas históricas, sobre realidades moi concretas. Pero Quan Magna, pois eso, se vedes este documental da televisión, podría haber proxectado un día aquí, que sería 2 horas máximo. Todo sí, pero bueno, habría que facer unha selección. Hai un vídeo moi bonito que fai Manuel Forcadela, o remate de todas as intervencións, porque son intervencións que están grabadas de diferentes persoas falando de Begoña Camaño. En textos escritos, está lido e non é un rollo. Pero logo hai un vídeo da vida de Begoña Camaño con fotografías da súa familia, con fotografías públicas, narrado moi ben enfiado e moi bonito, que eu creo que é unha peza que neste ano de Begoña Camaño estaría moi ben que se puxese a disposición, Camiño, que a Universidade do mellor fixera ese ofrecemento, ou pode facer calquera. O vídeo teño eu. Claro, non, e está en internet. Está tamén en internet. Está todo en internet. O bonito sería verlo contigo. É dicir, que ti nos estás contando, claro, porque é revivir unha homenaxe, creo que a ninguén se fixo nunca na vida unha homenaxe a 3 semanas despois de falecer. Bueno, a cousa é que estábamos traballando sobre ela na clase, tiña unha clase de literatura contemporánea, entón había alumnas que traballaban sobre elas que participaron aí. E que vos parece se agora que acaba de morrer, pues, un pouco era enquente. E así empezou, claro, a xente que chamei encantada de facelo. Forca, que tamén era un admirador da súa obra, pois si que controla isto dos vídeos de coñer, pedimoslle fotos a irmá e así se fixo enquente, que como se fan as cousas a veces, non? Así, rápidamente. Pero aguantou moi ben o paso do tempo. Sí, seguro que o vi varias veces, requereime vendo, e me parece que si se pode compartir non deixedes de facer, podelo facer na casa ou reunirnos un grupo de amigas e amigos e ali veredes tamén a impresión que Begoña deixaba, que Begoña causaba nas persoas que tivemos a sorte de coñecela. Eu só lle teño medo unha cousa este ano, e é a idealización dunha muller que é unha muller,
Non era unha deusa, non era unha fada, non era unha meiga, era unha muller que na queríamos, pois atopábamos fascinante porque o era, tampouco era con todo o mundo. E cando se ponía rabuda, non tiña moi mal xenio. E cando estaba de presidenta do comité de empresa da Radio e da Televisión de Galicia, pois decía o que tiña que decir. E cando iba a falar, porque eu contemos algo do xornalismo de Begoña Caamaño, se queredes, xa 10 minutos, se queres, sobre o xornalismo. Sí, o que queirades. Bueno, efectivamente, Begoña, se ides, por exemplo, os artigos de opinión que facían a Nosa Terra, é interesante analizar cada un deles, e iso se pode conseguir en internet. Eu publico algúns agora porque me pareceron interesantes, ver como están construídos, ver cal era o seu curso narrativo, ver cal era o enfoque que ela facía nunha determinada noticia, e os artigos de opinión tamén dá a súa opinión, pero sobre unha realidade, non? Como decíamos antes. Hai, pois non sei, 20, 30 artigos. Logo está na revista AR, que é unha revista antimilitarista, que das primeiras que se fixeron, creo, no Estado español, e que estaba prácticamente esgotada. O Consello de Cultura conseguiu unha colección e está publicada. Está toda digitalizada e se pode visitar. E Begoña publicou artigos, claro, unha revista antimilitarista. Entón, digamos que centrada nesa cuestión, como estaba ese tema no resto do mundo, etc., pero sempre centrada nesa cuestión, sumamente interesante, porque vemos que en Galicia estábamos... É bonito tamén estudiar historia neste sentido, porque Galicia estivo moi punteira en moitas cosas, é dicir, determinada parte da sociedade galega. Estaba intervindo moi directamente en temas de enorme actualidade, de grande interese social, non? Entón, claro, pues, era o tema de poñer en cuestión o servicio militar, etc., etc., etc. Aí estaba Begoña Caamaño tamén. E ele estivo, unha causa que eu valoro moito nela, bueno, as entrevistas que lle facían, cando ela xa foi famosa, fixeronlle moitas entrevistas. Se poñedes Begoña Caamaño en internet, sairán as entrevistas que lle fixeron en moitos sitios que son unha delicia. Entrevista de 3 minutos ou de 20. Son deliciosas realmente. E sabedes que facía Begoña? Conducía ela a entrevista. É dicir, aí está o talento da xornalista. Quinta que non lle preguntaran algo interesante, lle respondía ese algo interesante. É dicir, xogaba e levaba o tema para que non se perdese o tempo ou porque lle saía de maneira instintiva, non? Eu creo que la tiña de maneira xa asimilada na súa cabeza, digamos, o ritmo moi importante nunha entrevista, e máis se está grabada ou se se emite por medio así audiovisual. E en Begoña sempre atoparedes ese sentido coherente e rítmico cando vemos entrevistas que lle fan. Eu aquí, neste libro, que cito porque fala de Begoña Caamaño, nese famoso discurso o presentación que ela fixo sobre o seu libro Morán en Esmelle, que leu na Feira do Libro de Vigo, na Alameda, como ben decías pouco antes de morrer, un ano antes de morrer. É unha peza literaria preciosa, pero a mí se me ocurriu facer unha autoentrevista. Collín a peza literaria preciosa e puxen a Begoña Caamaño preguntándolle a Begoña Caamaño para que Begoña lle respondese as cousas que están nese texto, e non hai que mover unha coma nin cambiar a orden dos temas que ela trata. Foi para mí unha experiencia fantástica. Pero quero dicir que iso tamén é algo, pois, é un talento que se pode, non creo que se caia de cuna, sino que se desenvolve co traballo. Pero se queredes aprender a facer entrevistas, aquí tedes algunhas moi boas. E logo hai outra, fixen o exercicio contrario. Neste caso era un texto dela no que ela se convertía en entrevistadora e en entrevistada. Traca. E logo poñen outras entrevistas que fixeran outras persoas, como Ramón Nicolás, na que elimino a quen pregunta e ela vai enfiando como se fose un relato e non lle movo unha coma o que di. Mira que xeito tan interesante de construcción de orden mental e de elaboración do discurso, porque para ser xornalista hai que saber elaborar un discurso. E logo está a parte para mí máis brillante da súa capacidade de comunicación escrita e oral nos discursos que ela deu en grandes eventos internacionais,
como a Marcha Mundial das Mulleres, que están todos publicados e digitalizados na revista Deliberadamente no Consello da Cultura, sí, pero que non están grabados, que unha mágoa. É que realmente a capacidade de Begoña para... Convido vos, só tens que... Mellor metade do libro para usted, así que deixes. Pero se quedes prisa por escoitar ou por vela, entrada en internet e buscar Begoña Camaño, Marcha Mundial das Mulleres, por exemplo. O Begoña Camaño, Deliberadamente, que era o nome da revista na que se publicaba. E é verdadeiramente, non sei, espantoso, me diría en portugués. Espantoso, porque realmente te deixan nada, primeiro, o criterio político. Begoña, que tan dulce, que tan, non? Que a vemos como algo que hai que cuidar, non se nos vai a romper. Begoña, que ten un discurso fortísimo no tema feminista, no tema internacionalista, no tema de dereitos humanos, son realmente pezas para estudiar e para aprender a analizar unha realidade, para poñer en solfa e para incluso atreverse a imaginar o futuro, que é moi difícil, atreverse a proxectar o que probablemente se o futuro se as cousas siguen neste sitio ou se cambiasen desta outra maneira. Así que na nosa terra podes atopar artigos máis ou menos pequenos de opinión que se leen enseguida. En AR podes atopar entrevistas que ela fai a familias onde teñen problemas con fillos que están no servicio militar ou que foron incluso asasinados. Deliberadamente podes atopar os seus discursos internacionalistas. Ela pertencía a Mulleres Nacionalistas Galegas, que para mí son o mellor. E logo as súas entrevistas, as entrevistas que ela fai, que están na Radio Galega e son moi difíciles de conseguir, porque na época que ela traballaba na Radio Galega non se digitalizaba. Claro, porque hasta 2008 ou así non empezaron a digitalizarse. Pero son moi poucas, eu fixen ali unha esculca tremenda, teño unhas cuantas, pero son, como te diría eu, como de recheo. Como de recheo dun programa cultural, é dicir, hai unha entrevista que ela lle fai a Beiras, que é moi interesante que di Beiras, pero ela elide as súas preguntas. Entón, claro, eu para escoitar a Beiras parece moi ben, pero querería poder escoitar a ela, non? E entón, revisei todo o material que se pode escoitar e atopei moi poucas cousas. Home, atopei, por exemplo, a Begoña lendo a Celso Emilio Ferreiro, non? Mantei a Ramón Nicolás e choraba. Ramón Nicolás, como sabes, un investigador importante de Celso Emilio Ferreiro. Pero falta cambio, desde o meu punto de vista, non? Falta emoción. É unha cousa que, bueno, o que teñen ali guardado non é moito. É moito máis interesante, insisto, en YouTube, calquera entrevista que lle fixeran nun colexio, calquera entrevista que lle fixeran nunha canle destas independentes, ou, bueno, unhas que lle fixeron na TVG María Solar, por exemplo, tamén, interesantes, e aí onde a ves a ela manexando desde, así como en remoto, non? Era controlando como quería estar e como quería salir. E, bueno, eu creo que este ano vai haber moita información sobre ela. Solo hai 10 anos que morreu, hoxe tería 60 anos. Se cadra o maior problema que ten Begoña Camaño que está demasiado viva ainda, como para poderla ver con distancia. Logo hai algo que lle quería pedir a Camaño, que sei que non estaba no programa, pero que non podo deixar de comentarvos, porque estamos a falar do Día das Letras Galegas e das mulleres que foron merecentes de que se les dedicase, sabes que che vou dicir, de que se les dedicase a Día das Letras Galegas. Bueno, desde que se creou este galardón, pois en 1963 foi Rosalía de Castro, en 1987 Francisca Lerda Garrido, de que Camiño é a maior especialista nun personaxe escuro e pouco coñecido, que te vou pedir por favor que nos digas algo, que eu admiro moito. No, algo, tens que dicirlo, se non o digo eu. María Mariño, no 2007, María Victoria Moreno, Xela Arias, Lisa Villalta, Cantareiras e Begoña Camaño. De 1963 a 2026, este é o balance diario de mulleres que mereceran o Día das Letras Galegas. Entendo que estamos nun tempo de cambio, que isto
isto se vai unha medida subsanar, pero bueno, é prácticamente imposible, non? Subsanar de todo. E si é moi interesante para mí, falando da presencia das mulleres nas letras galegas, o caso de Francisca Herrera Garrido, que tamén publicaba en revistas e en periódicos. Ela é a súa mellor biógrafa. O caso de Francisca Herrera Garrido é tan sangrante, que deberíamos estudiarlo na educación primaria, do que non se debe facer, de como non humillar a unha persoa, de como unha sociedade non pode ser tan suxa, non? Con alguén que era rara, era un poquinho, bueno, ela tiña a súa ideoloxía, pero todos temos a nosa ideoloxía. A primeira persoa que investigou a Francisca Herrera Garrido, que o Sairo fuxes ti, publicou un editor que coñecemos que está por aquí, e nada, se nos queres contar, se non conto eu. Bueno, isto está xa colocando moito. Tendes preguntas por aquí para ela? Pregunta dos anos. Bueno, eu cando queirades veño co tocho que acabo de facer, despois lo coñeces, non? De Herrera e xa vos comento todo o que queirades sobre ela. Herrera era unha señorita da Coruña, pero enamorada de Rosalía. E dis que empezou a escribir por Rosalía. Tiña o seu libro Cantares Gallegos na mesilla, e entonces estaba emocionada. Escribiu uns libros de poesía moi longos, un dedicado ás mulleres. Publicounos en Madrid porque tiña moita relación con Madrid, unha familia rica, e entonces tiñan casa en Madrid, en A Coruña, e non tuveron apenas éxito. Pero en 1920 publica unha novela en galego, que é a primeira novela escrita por unha muller en galego. Xa só eso, pois debía ser importante na nosa pequena historia da literatura. Non lle deron importancia. O único que lle dedica 2 follas foi Carballo Calero na súa historia da literatura. Hai que decirlo que foi o primeiro, porque os anteriores prácticamente era, bueno, non me vou a estender, que eso que está escrito. Era unha muller moi de dereitas, moito, moi religiosa, moi así. E isto, pois, cando falaba con Paco del Riego, e, xa era moi de dereita, digo, e Vicente Risco, que? Era de esquerdas? Bueno, tiñamos esas discusións, non? Pasa que isto era unha muller. Bueno, total, ela era moi amiga de Murguía. Murguía morreu no 23, e claro, deixou un pouco desamparada. Pero sempre quiso, pois, que necesitaba ter unha gratificación. A parte desa novela, escribiu outras, bueno, xa falaremos, se queredes, da súa obra e da súa vida. Eu non sei se foi que Murguía deixou algo na academia, escrito ou así, en 1945 ou 44, deciden, hai 3 persoas que a presentan para que lle dean para que crese na academia. Aceptan, non? Con as 3 presentacións, aceptan que entre, e o don Manuel Casas, que era o presidente daquela, escribe unha carta dicindo que foi nomeada e que ia mandar. E ela, bueno, feliz da vida, o mes seguinte xa lle manda o discurso, un discurso sobre Rosalía, poñéndoa polas nubes, a nai, a gran muller, todo isto. Esperando que inmediatamente a chamen para sabedes que cando hai un nomeamento hai que buscar alguén que conteste ese discurso e logo xa ingresa. Parece que o don Manuel tardou 2 anos, non sabemos por qué, si porque non o encontraba, non o querían facer ou por que fora, en encontrar quen lle contestara o seu discurso. Mandoulle os 2 anos a... Bueno, ahora non me acordo. Xa que nos chamou o conselleiro de Industria de Galicia. Era, bueno, Ana, é unha historia enorme.
mandoulle o discurso e este tardou outros 2 anos. Onde está? E ela xa era velliña. E era, claro, ela estaba xa enferma e era bella. Bueno, bella, o xe sería casi como a mí, pero daquela era moito máis bella. Entonces, estaba enferma, ese era o problema. E tardou outros 2 anos en contestarle. Total, que entre unhas cousas e outras, pois xa cando podían arreglar, esta é a disculpa que puxeron, ela non estaba ben e morreu sin acceder, sin ingresar na academia. Bueno, Pero figura, como figura, sí, figura, pero nunca chegou a ocupar a cadeira. Sí, nunca chegou a facer o ingreso realmente, que era o que ela estaba desexando e que na carta que lle escribe ao Casas, pois a lle explica, pois avísele con tempo porque quero ir a misa antes e quero prepararme ben e non sei que. Bueno, pois nada, esa foi a historia. Por que o fixera? Bueno, eu creo que, en principio, por misoxinia. Non querían unha muller, fixaremos o que lle fixeron a Pardo Bazán, en Madrid, entonces aquí en A Coruña, pues nada, eran todos machirulos e non a quixeron. Eso para empezar. Porque a idea de que me deron algúns e que eran de dereitas, bueno, todo o plantel que había ali na academia era totalmente, claro, estamos falando, ela morreu en 1950, é dicir que foi do 45 ao 50, non? Bueno, nada, eso ten cousas, a noveliña esa, Néveda, sí, é unha novela, pois, un folletín agrario, non? Se queredes, é a típica muller que queda embarazada do señorito e entonces a familia do señorito non quere que o teña, entonces mándana afora, pero despois, cando morre a nai, pois recupera o señorito, recupera a filla, en fin. Un novelón para a sobremesa. Sí, e ademais era unha muller pobre que, como non falaba galego, non lo controlaba moi ben. Ela utilizaba un galego de Oleiros, porque veraneaba ali. E ten un diccionario, todo, ela escribe e vai traballando todas as palabras, e a donde non chega inventa palabras. Ela inventa, é moi curioso o que fixo o léxico que creou nesta novela. Bueno, hai unha cousa, por min, desde logo está remando, pero a culpa é túa, por deixar de falar. Hai unha cousa que a mí me interesou moito de Francisca Herrera Garrido, que é a ela, e é o feito de que en 1987 se lle dedica efectivamente, e a segunda muller a que se lle dedica ao Día das Letras Galegas, escribiras ti a súa biografía algo antes? Bueno, a ver, sí que non, estamos nos enrollando moito. Cando Xulián fundou a editorial, que estaba moi en relación con Ferrín, Ferrín estaba facendo a súa tese ali en Benzor e descubriu a tese súa sobre a poesía de Pondal a Novoneira, non? Entón entraba a poesía de Herrera e coñecía ben. Entón dixolle a Xulián, oye, por que non reeditades a Néveda, que é unha noveliña moi xeitosa e tal? E ele, bueno, pois sí. E de unha vin a ler. Dixo, pois pareceme interesante, claro que sí, non hai ninguna. E foi así, e entón eu fixen unha reedición no ano 1981. E foi a primeira reedición. Pasou, bueno, vendeuse, creo que a edición, pero non tuvo moito éxito. Pero foi fundamental que en 1986 a Festa da Palabra Silenciada, dirixida por a Queizán, na que estaba eu no Consello de Administración, de redacción, pois acordamos dedicarlle un monográfico a Herrera Garrido, que estaba totalmente esquecida e tal. Ana Romani fixo un estudio da poesía, Menani da narrativa, outra, bueno, Ríos Panís da narrativa, non sei quen dos seus ensaios, que tamén ten un ensaio sobre a muller. Fomos destripando un pouco toda a súa obra.
María Xosé Queizán, era no ano 86, ainda vivía Carballo Calero, fixo unha entrevista a Carballo Calero interesante sobre esta muller, porque estaba un pouco esquecida e tal, e a revista tuvo moito éxito, pero tuvo tanto éxito que o ano seguinte lle deron as letras galegas. Aí quería chegar eu. Aí quería chegar eu. Pero hai unha cousa preciosa tamén, e é que isto é no primeiro número, prácticamente, no número 2, no primeiro número a Rosalía. O seguinte é a Francisca Herrera. Bueno, pois nese número facedes como unha especie de introducción na que sabendo, decides claramente que era unha muller conservadora, que non era feminista, que pero que non había dereito a que esta muller permanecese no esquecemento. Esa chamada de atención foi fundamental para que o ano seguinte, pues, oye, non podemos publicar solo a xente que nos gusta como prensa, é dicir, tiña dereito. E iso é algo que o movimento feminista e a Festa da Palabra Silenciada, o traballo teu, pois temos que agradecer. Entón, está, moitas grazas. Confía que non hai preguntas. Non sei, eu xa non sei, non queres preguntar nada, non queres... A ver, Ariel, en tu opinión, en toda esa trayectoria profesional, aportó o qué piensas que pudo haber aportado la entrada de la mujer en el periodismo? La entrada de la mujer En el periodismo. Que crees que chegou a muller ao xornalismo, non? Que aportou a muller? As mulleres ao xornalismo. É dicir, se non houbera mulleres no xornalismo sería diferente ou non, non? Claro, Claro. no lo había. Se non houbera mulleres na sanidade sería diferente ou non? Se non houbera mulleres na política sería diferente ou non? Claro, pues, ¿qué características piensas tú si es que No, mira, hai unha etapa, tens razón, vamos, non é que non teña razón, quero dicir que hai unha etapa na que nos primeiros momentos de presencia de mulleres na información estaban as páxinas femininas, por así decirlo, había tamén revistas que se ocupaban de asuntos do fogar, de asuntos tal e solían ser mulleres, pero había ser mulleres correspondentes de guerra a principios do século, algunha galega como Sofía Casanova, ¿no? Ou como Mariluz Morales, que chegou a ser directora de varios medios. É dicir, hai mulleres que entran pola vía interseccional, digamos, do seu papel de reina do fogar, e que falan de beleza, e que falan de moda, e que falan de non sei que, pero ao mesmo tempo hai outras mulleres que fan exactamente o mesmo que un compañero banal. Entón, pois non sei, eu creo que mesmo da mesma maneira que vamos evoluindo na sociedade, tamén se vai reflectindo no noso traballo en algo que é tan visible como é o xornalismo. Porque mellor noutras actividades é máis difícil de ver, pero o xornalismo está aí, se ve, non? De todas formas, eu non teño estudado isto, pero supoño que tamén é outra ollada do mundo, é outra maneira de ver as cousas, outra perspectiva. Non teño estudado algo nas primeiros novelas de como a literatura de mulleres pois tende máis ao íntimo ou tendía, pero agora xa é que agora estamos moi unificados os xéneros, non? Ao principio creo que achegou que a muller se meta no xornalismo, achegou esta perspectiva que ela tiña do interior, quizá, do máis achegado ao mundo reducido. En cambio, o home, o que iba a guerra, o que tiña máis relación social por fora, posiblemente isto, pero habería que estudiar. Eu vou discrepar de ti nunha cousa. Enseguida, pero é isto que vai o fío desta pregunta. Mercedes Vieito foi unha xornalista de orixe galega, cubana, que naceu en Cuba, que dirixiu un xornal que se chamou El Eco de Galicia, que foi unha das que primeiro falou da Asociación Hijas de Galicia, que para dar unha charla expresa sobre iso, que non vos vamos dar aquí, e facía un xornalismo absoluto. Sabías que era Mercedes Vieito, pero podía ser un alcume de un señor.
É dicir que eu creo que se daban as dúas circunstancias, as que estaban por o feito de ser mulleres para falar de cousas de mulleres, e as que estiveron en pé de igualdade. Outra cousa é en que condicións traballaban, se tiñan contrato, se tiñan a mesma remuneración, se tiñan as mesmas días. Eso non o sei. Claro, esa sería, digamos... Sí, e tamén esta Mercedes, que fundou as Hijas de Galicia, que é unha institución importantísima, ao mellor se fora un home, non falaba desto, non tiña relación con isto, bueno, sabes? Mercedes Vieito era directora do xornal. E ela falou como directora do xornal de Hijas de Galicia, pero falaba así, metendo o dedo no ollo, e apoiando moito unha iniciativa que non era ela, era unha mestra. Pero foi unha persona moi respetada nunha sociedade tan pouco feminista como a cubana, daquela de hoxe. E realmente tivo un papel moi importante, non había diferencia. Entón, eu creo que a diferencia está nas condicións de traballo. E logo tamén no saber de cada unha. As condicións de traballo siguen sendo, hasta hai moi pouco tempo, moi diferentes. Perdón, que César está aí. Unha pregunta. Citaches ahora mismo aí un momentiño a Sofía Casanova. Sofía Casanova entrou era membro da Academia Galega. A pregunta é, que ten? Porque como correspondente foi importantísima, non? A historia del xornalismo que vivindo en Polonia. Creo que sí, Sofía Casanova non foi de feito, eu creo que no comenzo do século XX. No. Ela morreu en 1958. Perdón, sí. O sea, que non foi para... É que eu lin cousas dela e figuraba como... Porque ela realmente vivía casi todo o tempo en Polonia e viña, o que pa que viña moitas veces por aquí, non? Porque era da Coruña e era en Oleiros e non foi, non todo, creo que era amiga de Manuel, de Murguía, que tiene unha relación, que foi o que eu non sei se foi el precisamente quen a meteu. Non a meteu ninguén. Non? Na cadena non escribo. Non escribo. Non escribo, que quixeron metela, E entón, ten alguna cousa en galego? Aquí en Italia que sí, que era dar a la Academia Galega. Sí. ¿Dónde o ves? Estuvo vendo ao mellor, Wikipedia. non sabemos si como correspondente. É que hai diferentes planos, non? Claro, Na academia. desde logo na academia non entrou, non ingresou, non leu, non. Ahora, se a meteron como correspondente ou tal, pero Académica de honor. Académica de honor. Pode ser, de honor pode ser. Porque además Académica de honor. Pero ten algo, eu o que quería preguntar é, ten algo en galego? Porque a súa trayectoria como xornalista era impresionante. Era a tipa que entrevista a Trotsky, a primeira entrevista que concede Trotsky como ministro de Asuntos Exteriores despois da Revolución Rusa é a ela, non? É unha importante... Pero a min chamou a atención cando vimos da academia, porque a pregunta é, ten algo en galego? Eu non encontrei nada e cando estuve investigando polo de Herrera vin algúns artigos dela en revistas rarísimas, pero todo en castelano. E que día? Ela ela non escribía no ABC. Sí, escribió, era correcto. Hai unha película dela, hai unha película que puxemos E algún que Ah, tiña sí. Escribió la época, el liberal, el imparcial de Madrid. puxemos unha película que cando lle morre a unha A obriga da palabra. e ven a Oleiros, recién morta unha das súas fillas, Escribió despois tamén unha ainda revista polaca. máis, Sí. o home estaba obsesionado con ter un fillo, e entonces aí hai un problema gordo, entonces despois pasa con outra. Ela pasou uns anos en tal e de feito morre en Polonia. Sí. Hai unha película que la puxemos en Vigo, puxemos esa película. Bueno, aquí a puxemos un coloquio sobre Pero ela. chamou a atención, porque algún galego terá que ter. Me tocaba dirixir o No, porque coloquio. mira, ela, por Da vida exemplo, dela.
cando o alzamento de Franco apoiou. Apoyó el resto, Sí, se unió al Quero franquismo. decir que eso xa E Franco usou una. situala no ámbito do galeguismo non parece lógico nesa No. etapa. E nese momento, cando ela, creo que foi o patinazo gordo que meteu, pero o único tamén, porque o resto a verdade que super impecable. Ela, mira, colaborou en Flores y Perlas, en Imparcial, La Iberia, Revista Popular, Ilustración Ibérica, el Álbum Interamericano, el Eco de Santiago, Revista Gallega, Revista Contemporánea, pero nunha época na que o tema do galeguismo estaba moi aquí, non tanto desde Madrid Bueno, ou desde Barcelona. pero eu creo que ela tiña relación con todo. Por exemplo, ten un libro de tal, está ilustrado por Castelao. Pero Es decir, saberías tiña unha si relación era moi galego, profunda que con non Castelao. Non ¿sí? sabemos, César, si ela estaba educada en galego, si sabía, claro. A ver, Parece que ela- en galego que saber. Ela Pero tivo que ten relación con galeguistas, Eso iso sí, seguro. Sí, no, e con xente que falaba, porque ela levou a unha das mulleres que estivo aquí como sirvienta, levou unha para Polonia con ela, e era unha muller que falaba galego só. O sea, que tiña relación e sabía Entendía. falar galego, pero Una cosa que tenía relación pero con eso, otra cosa. eso de que teña relación é outra que exactamente. Nada. Xulián tenía, por lo visto, que me mandou a mamá varias veces, Si vamos enfixándome no título, xornalistas e literatas, pensei nas columnas dos periódicos, e hubo unha serie na Voz de Galicia que se chamaba Lili, Ai, sí. que estaba feita por mulleres galegas e en galego, e desapareceu a marca Lili. Non sei se sabedes por qué, e bueno, quería reivindicar o columnismo, que me parece un tipo de xornalismo interesante. Lili. Temos algunhas, Sí, que foi a... a Cristina, A Lili Martín. No, como Eva, a Lili, A filla de Eva. filla de Eva, claro. Bruguera foi o que publicou, Lili. No, Lili A ver, era... conto eu, se queres o rápidamente. Eso foi un acordo entre María José Queizán e o que estaba de directores que José Luis, que se Velasco Campaña. No, bueno, De que? era da Voz de Galicia. Como O de que era- Mundial ahora, que era- José Luis. era un amigo Que teu, non como está. era como se dice? sí, Díaz Jácome. Díaz Jácome. Como Era- Juan Ramón. Juan Ramón Díaz Jácome. Estuvo de director da Voz moito tempo. Bueno, entón, a Queizán escribiu e dixo: mira, que che parece se montamos uns artigos feministas de mulleres que se chamen Lili? Entón, acordaron que un grupo de mulleres escribíamos artigos que ellos mandábamos e el decidía cando os publicaba, cando non. Efectivamente, eu escribín varios e fomos, era estupendo porque non se saliu Lili, bueno, que di Lili, bueno, pues decía algo, non? En xeral tiña que ver coas mulleres. Eu acordome que escribín algún que non tiña tanto que ver coas mulleres, que me metía con o director daquela da academia, que era Domingo Sabel. de García Sabel, don Domingo García Sabel. Entón, non metíme con él e censuraron, pasaron sin publicar. E funcionaba bárbaro, porque, bueno, levábamos ben, sobre que si, pues escribimos todo esto, non sei que tal, pero tamén aí tuvemos nós bastante, nós quero dicir o grupo de feministas. Como en todos os colectivos empeza a ver as envexas. Cando lle deran o Nobel, aquela muller de Guatemala, Rigoberta Menchú, pois parece que, sin comunicarnos, varias escribíramos sobre ela, entre elas eu. Bueno, total que sacou o José Ramón, sacou o meu, pero sin que tuveron ningún... Bueno, pois houve outras que protestaron, que non sei que a ver como era, que había que facer prioridades, poñer non sei que, e xa empezou a haber aí algún problema. Eu dixen, a partir dese momento eu xa non participo, porque se isto é para líos, non quero, non teño por qué
e pouco a pouco desapareceu. Posiblemente a voz tampouco lle gustaba, non sei. É que hai unha cousa que para min é fundamental e é que, como digo disto, para min é moi importante a mirada profesional e concebir isto como un traballo. Entón, para ser column, Concebirlo como traballo. escribir un medio é un traballo. Claro. Que se ti vives diso, pois tes unhas condicións, e se ti colaboras puntualmente facendo unha columna de opinión, o que estás ganando é un espazo para dar a coñecer a tua opinión, que tamén é importante. Claro, claro. Pero non é o mesmo o tipo de vínculo, nin a función que tes, nin os dereitos que podes permitirte demandar. Entón, claro, iso tamén hai que ter en conta. Logo, hai moitas mulleres que fan opinión. Eu volvo agora o domingo a facer opinión na Voz de Galicia, despois de 2 anos, sí. Pero, por rematar con outro amigo, que un día nun encontro na Voz de Galicia, que estábamos xente, redacción, tal, eu estaba falando con os amigos e se acercou un escritor moi famoso galego, que non vos decir o nome, logo en secreto vos direi que achegouse, interrumpiu aquela tal, e dixo, aquí tedes a unha muller que escribe tan ben que parece un home. Sí. Digo, vale, pues gracias. Gracias. Pero, quero decir, efectivamente, porque eu estaba, pero para mí era un traballo. Eu tiña que publicar ese artigo para cobralo. E evidentemente, se había que falar da Guerra do Golfo, falaba da Guerra do Golfo, e se había que falar non sei que, pois, hoxe estaría falando do que hai que falar. Entón, como que non eran temas de muller, que eu creo que eso era o que, de unha medida, me estaba chamando impostora. Pero, bueno, pois se ti traballas para gañar un sueldo, estás no mesmo plano que todos. Pero con mulleres, cada vez, bueno, temos as Aninas Souki que fan moita información internacional, pero durante moito tempo tamén estiveron máis en temas máis sociais, máis culturais. En cultura hai moitas mulleres en Galicia, desde logo, que escriben. Agora, e moi boas, hai unha gran escola de xornalismo galego. Pero iso non só no xornalismo, tamén na escritura, na literatura. Teño unha carta, a fotocopia dunha carta de Manuel María, que lle escribe a Xoana Torres cando publica o seu primeiro poemario, e loa moitísimo, e dille, parece un poemario varonil. Mira, Ten todas as características estupendas. É alucinante. Cando me chegou aquela carta de que era importante porque ten características varonis o poemario. e outras era o ancho do fogar, que era o rollo que quedaba. Claro, como as mulleres pues escribían de cositas, de las flores, de tal, como María, o sea, se dixo de escribir de las flores. Todos estes grandes escritores que escribían os medios vivían non de publicar. O xornalismo foi de medio de vida. Casi todos en algún momento. José Martí era correspondente de todos os xornais importantes de América Latina en Nova York. Porque de escribir Rueda de Oro non podía vivir. Está claro. Entón, bueno, o xornalismo foi tamén o medio alimenticio para que moitos outros escritores puderan facer, para que os escritores puderan facer unha obra que hoxe valoramos moito máis que o que escribían. Está claro. Bueno, pues moitas gracias.